Ben, boa tarde a todos e a todas. Perdade este pequeno retraso. Hoxe concluímos un ciclo de historia da cidade da Coruña e concluímoslo con Carlos Verasco, que é historiador, investigador, profesor da UDC, investigador especializado en historia social de Galiza e, bueno, persoa que tamén participou e participa do asociacionismo no noso país, non? Ademais, en 2011 nomeado presidente da Asociación Galega de Historiadores e, bueno, casi é millor que el vos comente, vai ser moito máis entretenido que escoitarme a min, entonces voulle xa dar paso a él, a Carlos Velasco. Gracias. Boa tarde máis unha vez. E antes de máis nada unha explicación, porque estaba absolutamente convencido de que era simplemente o absorto, o acto. Tanto é así que teño o papel este, que además o teña na casa, de Mireino, e como algún está convencido das cousas, lee o que quer ler. Que non se te lee cando está clarísimo, En fin, tanto así que estive facendo tempo, máis por parte de chegar. Disculpas, porque o fixen esperar aquí un tanto inutilmente. Ben, é un placer, como sempre, estar aquí máis unha vez, son moitas, e naturalmente agradezo a Alexandre Bóveda que me teña convidado para intervir aquí dentro deste ciclo tan interesante que programou de cuestións relativas á cidade da Coruña, dentro deste inserido neste ronsel de actividades que desde hai moito tempo ven desenvolvendo de maneira absolutamente incesante, e que a cidade ben debería agradecer. Quero felicitar tamén de maneira expresa a organización a quen diseñou este cartaz, porque é moi bonito. Xa tiven experiencias de cartaces bonitos deste tipo, tamén outras xornadas que hai bastantes anos, tamén son patrocinio aquí de María Xosé Bravo cando estaba no Concello, tamén se fixeron sobre a historia da Coruña, na que tivera ocasión de participar. E digo que gosto moito deste cartaz, entre outras razóns, o diseño no seu conxunto e tamén por esta formosa fotografía, que eu non sei se montaxe ou realmente responde a unha panorámica como realmente era. Por que digo que me parece moi fermoso e moi interesante? Porque aquí aparece reflectido o mundo do traballo na cidade da Coruña. Aquí están ainda nestes xeiteiros, ainda quedan hoxe algúns, non me explico como, no medio de tanto xarte, como prácticamente a Sulaga a dársena, e non se alcanza a mirar aquí, xa aquí no inicio do Parrote, o que eran os varadoiros, que até poucos anos estiveron aí, e tamén interesante este carro de bois aquí, porque nos permite tamén aviscar ou intuir polo menos o que foi tamén a íntima unión da cidade coa contorna rural que estas tantas veces ou todas as clases dominantes tenden a despreciar. Dentro desa, digamos, síntese ou desa simbiose absolutamente incontornable que hai en calquera das cidades do noso, entre urbe propiamente e ruralía, digamos, envolta, non? Despois comentarei alguna cousa máis tamén a respeito destas cuestións sobre os imaginarios da cidade de Benete, non? Onde o mundo do traballo parece que hoxe quere ser de un tempo esta parte, de aí uns anos para cá, como invisibilizado até certo punto. Ben, encomendouse falarvos aquí hoxe, sobre o movimento operario na Coruña, non? Eu, digamos que, de alguma maneira, preparei ou ideei aquí unha intervención breve para en unhas cuantas pinceladas falarvos un pouco dunha trayectoria así diacrónica do que foi o desenvolvimento así do opeirismo, do movimento operario nesta cidade, con un dos seus fitos máis interesantes e que eu entendo que son aspectos máis reseñables da mesma. Algúns serán moi ben coñecidos en todos nós, posiblemente, outros se cadra, non tanto, quedan máis un pouco para no dominio dos especialistas. Ben, antes de máis nada, compre un esclarecimento a este respecto, porque vamos falar aquí un pouco de historia do movimento operario, e aí hai unha cuestión que temos que ter sempre moi clara e non confundir. É dicir, unha cousa é a clase obreira, operaria, e outra cousa é o movimento operario. Son, digamos, dos conceptos diferentes. Un é a clase en sí, que existe, digamos, objetivamente, e sabemos cando non se conforma, e outra cousa é a clase para sí, é dicir, a clase con consciencia de tal,
que en función deso, digamos, se dota uns mecanismos de defensa, de loita frente ao adversario de clase. E a partir de aí, cando podemos a falar de movimento operario. Ás veces, digamos, a historia da clase e a historia do seu movimento de vanguarda tenden a confundirse, mas temos que ter sempre moito claro que son dos cousas diferentes, daquela e tamén hoxe. Se todo fose o mesmo, teríamos, digamos, aquí un movimento operario que sería o último hito, teríamos a gran maravilla. Infelizmente, non toda a clase obreira, digamos, sigue o seu segmento de vanguarda, pois, na loita reivindicativa e na propia, digamos, autoconscientización dos seus dereitos, non? Como todos sabemos. Ben, cando é que nace, por decirlo de alguma maneira, o movimento operario aquí na cidade da Coruña? Bueno, pois a súa formación remete, segundo, digamos, algúns especialistas, e nomeadamente o profesor Xan Moreno, xa falecido, que estudou as orixes da Internacional na Galicia, e tamén aquí na cidade. As orixes do movimento operario, digamos, con consciencia de clase, remeten para a década de 70 do século XIX, isto é, para un período un tanto particular da historia do liberalismo español e galego, que é o chamado sexenio revolucionario, que mal chamado, realmente revolucionario tivo pouco, pero foi un sexenio democrático, tamén denominado ás veces. Foi un período en que, digamos, o período durante o século XIX de maior abertura democrática, non? É dicir, un período en que pasou a gobernar o Partido Progresista, é dicir, a ala, se queremos, entre moitas aspas, esquerdas da burguesía española, galega aquí tamén, no ámbito do Estado, e en que, digamos, se elabora a Constitución máis avanzada da época, até ese momento, do liberalismo español, que daba, digamos, polo menos, permitía un portelo á participación da clase obreira, primeiro co voto, posto que transitoriamente vai ser proclamado o dereito de sufragio universal, masculino, claro, no momento, por breve tempo, que será barrido despois pola primeira restauración, no 75, e porque tamén permite, no seu capítulo de dereitos e liberdades, digamos, aparecen moi claramente explicitados aqueles dereitos que teñen a ver precisamente coa capacidade, coas reglas organizativas da clase operaria, é dicir, o dereito de reunión, de asociación, de liberdade de expresión, imprensa, etc., que ata ese momento estivera enormemente restringido e a partir dos anos 80 voltará a estar, mas que durante este período breve de 6 anos, digamos, temos unha especie de período de fulgor, de pequena efervescencia, que facilita, tamén entre outras moitas cousas, digamos, a participación dos segmentos populares na vida pública, na vida política, case pola primeira vez, e que, por tanto, constitúe digamos, un contexto, insisto, en termos moi relativos, porque eu son dos que pensan que antes da Segunda República realmente nunca hubo un régimen auténticamente democrático aquí, mas un contexto que comparado co anterior e co posterior, bueno, pues permitía unha certa marxe de actuación a este movimento. De maneira que en 1871, é dicir, a 3 anos vista do inicio deste período, da chamada Revolución Setembrina do 68, e a 2 anos, pouco máis ou menos, da promulgación da Constitución Progresista do ano 69, nace na cidade da Coruña pois a primeira organización obreira inserida na internacional, no ámbito da internacional. A internacional sabedes que está dividida nesa época entre o segmento máis prosocialista, digamos, que sigue a órbita de Marx e Engels, e outro sector máis anarcosindicalista, só, digamos, orientación de Bakunin. Aquí na cidade da Coruña, en particular, non en toda Galicia, mas aquí, predominou sempre, e desde os inicios, a vertente anarcosindicalista. Tanto é así que depois, claro, a Federación Local Obreira, que se organiza a partir de aí, e nas décadas posteriores, sempre terá ese carimbo, digamos, moi marcante, e onde sempre o anarcosindicalismo foi, dentro do movimento operario, ata a etapa, digamos, do golpe de Estado fascista, pois de Franco, realmente o segmento absolutamente mayoritario dentro da, digamos, do asociacionismo operario, dentro, digamos, da vanguarda da clase obrera. Ben, en 1871, por tanto, nace a primeira agrupación operaria, proletaria, afecta, digamos, a internacional. E no ano seguinte, en 1872, ainda dentro do sexenio, antes de que se proclame efemeramente a Primeira República, que, como sabedes, durou apenas 11 meses, pois esta primeira agrupación conta con 150 afiliados aquí na cidade da Coruña.
sendo a máis numerosa das de Galicia do momento. Ben, 150 afiliados, me dices, bueno, vaya cifra, non? Que cativez, que ridiculez de cifra. Bom, teñamos en conta que, primeiramente, non existe neste momento ninguna votación industrial na cidade da Coruña. Non está a fábrica de tabacos, ni sequera, non está ninguna das, digamos, factorías importantes que despois sí aparecen na virada do século XIX para o XX, alguna, digamos, siderurxia, alguna, por lo menos, unha fundición, algunhas fábricas máis, digamos, de empresas vinculadas ao ramo do textil, do papel, das imprensas, etc. Non ten presenza ainda a pesca industrial, a pesca motorizada, de momento, e, por tanto, nin a fábrica de armas, nin nada polo estilo. Por tanto, o que predomina no mundo dos asalariados, nesa época, nunha cidade destas características, e prácticamente todas da Galiza, digamos, son os pequenos oficios artesanais. Realmente, os operarios asalariados que van a facer parte desta organización non responden a unha caracterización do que poderíamos denominar proletariado moderno, en sentido, digamos, como concedo Marx, porque non hai tal cousa. O que hai son pequenos grupos de artesáns, máis ou menos cualificados, que teñen toda unha longa historia, digamos, de destreza no traballo, de consideración social por iso, unha presencia na vida da cidade, e que derivan en grande medida, bueno, pues mesmo dos gremios ata os principios do século XIX. Son, por tanto, xente agrupada en oficios como canteiros, como carpinteiros, banéis, zapateiros, coqueiros, en fin, este tipo de oficios que houve sempre en toda a cidade, mas que, digamos, non supoñen concentracións grandes de traballadores. Pequenos, funcionan en pequenos obradoiros artesanais de 6 ou 8 traballadores como moito, e moitas veces con un carácter quasi familiar. Ese é o tipo de operario modelo que temos aquí. Por tanto, non podemos falar ainda dunha figura dun proletariado moderno na cidade. Con todo, con iso, esta xente capaz de dar alento a unha organización e inserirse nun organismo internacional de cuxa existencia ven de saber que ainda hai pouco, porque as primeiras noticias de que a internacional, a primeira internacional existe, non chegan aquí ata o ano 70 aproximadamente. Nin se sabía que existía nada deso a nivel internacional, nin que era Marx, nin que era Bakunin, nin falar por diante. En pouco tempo, digamos, ese fermento fai con que se lance a xente a organizarse. Nese mesmo ano 1872 prodúcese un fenómeno moi importante para a conformación da clase operaria con consciencia de sí aquí na Coruña e no conxunto da Galiza, e a ruptura a respeito do republicanismo federal. É dicir, os operarios, na medida en que se dotan dun organismo de clase propiamente operario, propiamente proletario, de partes proletarios como é esta agrupación afecta internacional, rachan o que até ese momento viñera sendo a corrente que de alguma maneira orientara os seus pasos e de alguma maneira contribuíra a organizar. Hai que decir a este respecto, por tanto, que o movimento operario xa tiña dados algúns pasiños antes de conformar esa organización, como é natural. Na altura dos anos 69, 70, 71, o republicanismo federal, que é unha corrente, digamos, moi minoritaria, de origen pequeno burguesa, basicamente, pero que ten unha importancia cualitativa enorme na historia de Galicia, ainda non moi ben coñecida, porque os estudios que sobre elas se fixeron ainda non deron a luz, non foron publicados, pois tiene un papel importantísimo, primeiro, na organización dos traballadores asalariados, de tipo urbano e semiurbano, e vilego, e en segundo lugar tamén na organización e agitación, non sei o que se coñece menos, do campesinado. É dicir, enormes tumultos, grandes conflitos agrarios que se producen de relativa importancia neste período e que están moi silenciados mesmo polas fontes oficiais e extraoficiais, até pola prensa da época, tiveron, digamos, como aliciador todo este segmento do republicanismo federal. Por tanto, eles foron os que primeiro empezaron a organizar labregos e que empezaron a organizar tamén traballadores urbanos, conforme, digamos, os principios, digamos, que representaban un liberalismo avanzado, un sector máis democrático avanzado, existente neste momento na Galiza, pero que vai desempeñar de alguma maneira esta función. Non é unha corrente republicana vinculada á burguesía, non moito menos, senón a segmentos mesocráticos de pequena burguesía, clases medias, que están moi pouco representados en sectores intelectuais, etc., mas que exercen un activo labor, un activo papel propagandista e organizativo nese respecto. Tampouco será casual
que o republicanismo federal acabe de alguna maneira inseríndose no tronco do regionalismo tempo máis tarde, a través dunha figura como Aureliano Pereira. Foi moi importante ese fermento, digamos, republicano federal que vai facer parte despois da, digamos, da ideoloxía de base do nacionalismo galego e que non aparece antes de 1880. Daí a importancia, por tanto, deste segmento. Pois ben, os traballadores, en principio, van a reboque, lóxicamente, da pequena burguesía deste sector, que é o máis, digamos, ideologizado, ¿no?, a ese respecto. E, pois, a influencia pode verse, por exemplo, moi ben neste romance de Pardo Bazán, a Tribuna, ¿no?, que han ambientado aquí, como é o republicanismo federal, en principio, o que, de alguna maneira, galvaniza as enerxías, as aspiracións da clase obreira, incluso das primeiras cigarreiras, ¿no?, que comezan a axitarse e a organizarse, sendo este un sector que, en conxunto, tendeu a organizarse bastante tarde. Dixen mal antes, cando falei de que a fábrica de tabaco non existía. Sí que existía, efectivamente, desde 1805. O que pasa é que era, digamos, a única concentración grande de traballadoras, sobre todo, que había na cidade, e casi, digamos, unha especie de illa dentro do panorama, digamos, de concentración obreira, e que non se caracterizou durante toda esta época, máis tarde sí, tamén por un nivel organizativo grande e por unha consciencia de clase grande. As traballadoras da fábrica de tabacos incorporanse tarde, relativamente tarde, ao que va a ser os labores axitativos, non? Ben, póndese esa ruptura, por tanto, e bota a andar o movimento obreiro na cidade. Da súa andaina nos anos inmediatamente posteriores nada sabemos. Hai un vacío aí, unha escuridade das fontes, porque entramos a partir de 1875 na restauración, período represivo, as organizacións internacional é declarada ilegal e, por tanto, some na clandestinidade, e a partir de aí só comezamos a ter dados acerca, digamos, novamente deste pequeno núcleo de artesáns filiados a este organismo, a primeira Federación Local Obreira, xa comeza a chamarse así, da Internacional, ata 1882, prácticamente, 10 anos depois, prácticamente, da súa fundación. Nese ano de 1882 existen unhas estatísticas moi coñecidas, moi difundidas por aí, que fan referencia aos efectivos para todo o conxunto do territorio español da chamada Federación de Trabajadores da Región Española, que é, digamos, o macroórgano, digamos, de carácter anarcosindicalista que agrupaba os traballadores desta tendencia a nivel estatal. No caso da Galiza, esta organización tiña en torno a 60 e tantos mil traballadores nesta altura, a maior parte, digamos, en Cataluña e Andalucía e Levante, fundamentalmente. Na Galiza, a agrupación correspondente, digamos, a regional deste organismo, a nivel galego, engloba nese momento 916 traballadores, que son un pouquinho dentro do total estatal, mas condicentes, en certa medida tamén, o febleza, lóxicamente, do mundo do traballo asalariado aquí na Galiza. Curiosamente, deses 916 afiliados, hai nese momento como 4 agrupacións locais. Durante todos os anos anteriores hubo tentativas de estender as federacións locais obreiras a outras cidades, algúns van para adiante, outras fican no camiño, e a esta altura hai como 4. E a da Coruña é, con moito, a que ten máis afiliados. Un dato que nos pode resultar extraño a primeira vista, porque, claro, se decíamos antes que a dotación industrial desta cidade non era grande, e que, de alguna maneira, sempre existiu, na que sería moi matizable, esa idea da Coruña como unha cidade basicamente terciaria, etc., nos pode parecer un pouco extraño que non aparezan aquí contando con presencia forte, Ferrol ou Vigo. Pero hai unhas razóns de fondo que o explica. Vigo aínda non vai ser ata a virada do século a cidade industrial que logo foi. Arranca, precisamente, a partir de 1890, Antes deso, era unha aldea, digamos, de pescadores, basicamente, como pode verse moi ben no núcleo do Vigo Vello, se o coñecedes, que andades por aí, as casas, digamos, están chantadas sobre a rocha directamente, non? Por río do revés. E Ferrol tiña xa un proletariado relativamente consistente, vinculado ao sector naval, Masá. Aí vai aparecer, como sabedes, en 1890, a primeira agrupación socialista. Que vai acontecer en Ferrol? Que Ferrol, claro, os traballadores do Arsenal están militarizados. Claro, é unha industria que depende directamente do Ministerio de Defensa e, por tanto, a sindicalización está prohibida. Non se pode, digamos, organizar
legalmente. E, por tanto, non hai a posibilidade inicialmente, cando menos, de constituir unha federación local obreira de certas consistencias, nem moito menos que saia para a legalidade. E estes datos de 1882 son datos moi puntuais, por outra parte, porque son dun momento en que, digamos, a Federación de Trabajadores da República Española é legal, transitoriamente legal durante os meses, logo volta a asumir a ilegalidade por ben tempo, e volvamos a asumir, digamos, tamén no descoñecimento do que acontece a partir de aí. Sexa como for, deses 916 afiliados, 630 aproximadamente corresponden a Coruña, 100 e algo a Vigo e 5 a Lugo, era o que había a este respecto nese momento. A cousa vai mellorar un poquinho despois de 1889, despois que o Partido Liberal, digamos, redece no poder o Partido Conservador, que foi, digamos, que máis tempo estivo no poder os primeiros anos da Restauración, unha vaga máis represiva, precisamente, e de 1889 que acontece? Data, precisamente, a lei de asociacións. O abeiro da cal vai se organizar tamén a UGT, unha UGT que aquí na Coruña ten pouco predicamento, con todos os segmentos, digamos, máis típicamente artesáns e proletarios, digamos, que sí que penetrou máis nos segmentos, digamos, de traballadores, chama de colo duro, da administración, da banca, etc., pero non tanto, digamos, o traballo manual con calos nas mans, non? E, así como digo, sí, por exemplo, que foi mayoritario, e en Ferrol, pois, tamén mayoritario durante un tempo, en que despois tamén se equilibrou a forza co anarcosindicalismo, non? Esta lei de asociacións, pois, permite, bueno, sair a luz, permite que se conformen xa legalmente sindicatos, precisamente nace o XT, justamente a partir de aí, e que se vayan consolidando as federacións locales obreras de carácter anarcosindicalista, nunha especie de legalidade que é legalidade daquela maneira, o sea, no fío na navalla sempre con o perigo en riba de que o gobernador te suspenda, te mande para a cadea, te feche, digamos, os locais durante meses e volves a aparecer, sempre cando falamos de organizacións operarias en toda esta época, realmente, e mesmo a veces durante a República tamén, é sempre unha especie de guadiana, de saída e de inmersión, novamente na clandestinidade, sempre así. De aí, precisamente, que aquí na Federación Local Obreira, ao longo da súa existencia, fose quen, precisamente, de artellar redes clandestinas de moita importancia. Pasou tanto tempo na clandestinidade, entre idos intermitentes, que esas redes le serviron moi ben despois para organizar a primeira resistencia ao golpe de Estado fascista do 36 e durante uns meses, polo menos, alentar unha certa, digamos, contracultura da resistencia nacional. Ben, a partir de aquí, digamos, destes anos, vaise conformando moi pouquiño a pouco, moi devagar, unha clase operaria no seu conxunto que se vai dotando de uns hábitos de sociabilidade propios, non? É dicir, unha clase que está moi vinculada ao entorno rural, lógicamente, de onde procede en moitas ocasións, e que, e isto falaremos un poquinho despois tamén, pero que a pesar de todo, na medida en que unha parte dese sector vai arraigando nos bairros da cidade, bairros que despois serán coñecidos pola súa arraigame proletaria, en lugares como a Silva, ou como a Falperra, ou os Mallos, Tarde, ou as Atochas, Monte Alto, ou a certo punto San Roque de Fora, por exemplo, se desaparecido tamén, un barrio do Mariñeiro, sobre todo, non? Na medida que comeza, digamos, a habitar de maneira máis ou menos permanente eses barrios, vai desenvolvendo uns hábitos de sociabilidade que, sin rachar de todo, digamos, coa heranza rural, sí que van ser, digamos, propios dunha clase obreira que se vai dotando duns perfiles propios, inda que, insisto, moi devagarinho, porque ese elo entre o rural e o urbano que continua sendo moi grande e en ausencia de grandes concentracións de traballadores era imposible que xurdise con forza e rapidamente unha clase obreira con perfiles moi nítidos de clase. Sexa como for, vanse producindo certas mudanzas, é dicir, das reunións no adro das igrexas na parroquia pasamos progresivamente a reunións no local do sindicato, pouco a pouco, ou no Ateneo, digamos, cultural que se vai montando no bairro. Vamos organizando
actividades deportivas que teñen moito a ver precisamente coa propia idiosincrasia da clase obreira, o futebol, o remo, o ciclismo en outros sitios, un tanto aquí, pero no sul da Galiza, son de partes moi propias, moi típicamente proletarios. Vai desaparecendo a influencia da religión. Pouco a pouco, digamos, se vai desenvolvendo unha maneira, unha idiosincrasia propia, unha especie de cultura propia que non é, digamos, o dos ricos da cidade, mas xa non é tampouco exactamente a, digamos, da aldea rural de origen, por máis que esta estea, digamos, aquí moi perto, non? Pouco a pouco estes hábitos, incluso o hábito dentro deses círculos culturais típicamente obreiros de comezar, digamos, as actividades de alfabetización, de declamación, de poesía, de obras de teatro, en fin, todo isto vai conformando en certa medida un hábito de sociabilidade diferente daquele punto de partida. Podedes comprobarlo moi facilmente, non tanto para aquí, pero si para a cidade de Ourense, por exemplo, lendo fantástico romance de Blanco Amor, que é Xente ao lonxe, onde precisamente nos describe moi ben como é que se va conformando a partir dos obreiros que veñen de toda a contorna, e os dedes da Peroxa, por exemplo, vivindo na cidade van pouquinho a pouco, conformando unha cultura propia, da que logo o 1º de maio vai ser, digamos, un elemento vertebrador moito interesante. Ben, neste contexto, por tanto, de conformación lenta, vagarosa, así moi devagariño desta clase obreira, que además é un pouco numerosa, mas que quer facer algo e quer ter unha presencia na cidade e, sobre todo, defender, lógicamente, os seus intereses, surxe, digamos, como mecanismo de combate, de loita, de defensa, e así, desde o primeiro momento, pois, a greve. Vamos utilizar este vocábulo, este galicismo de greve, para diferenciar o que é realmente o paro activo do que é, digamos, o descanso normal, o que se entende tradicionalmente no galego portugués por folga, folgamos os domingos. Ben, decía eu aquí neste folleto, digamos, no resumo que hai sen serie, que as greves así máis importantes teñen lugar a partir da década 90, e é certo, con todo, e isto é así porque a partir de 1890 o movimento operario xa parece moi consolidado en todas as cidades, en algunhas vilas de cabeceira aquí en Galicia, e hai un elemento moi importante que vai identitario e, digamos, moi identificativo da cultura obreira, que vai ser o 1º de maio, que logo tamén se traslada a veces a contorna rural, pero que de alguma maneira vertebra como especie de fito anual, e, digamos, de presenza da clase obreira, e vai contribuir grandemente tamén a fixación desa identidade como tal. A partir dese momento pasa a celebrarse regularmente todos os anos, no medio de vagas represivas, sempre, mas é xa a década de 90 unha década de consolidación, digamos, das organizacións de clase. Porén, as folgas, que a partir desa época cobran máis consistencia, a medida que a clase vai crecendo tamén, se vai desenrolando, as primeiras greves xa teñen lugar de antes. A primeira, que está registrada, en opinión do profesor Moreno González, ten lugar no mesmo ano 1972, é dicir, de aí a poucos meses xa de conformación na primeira Federación Local Obreira. Cando esta ainda ten apenas un 100 e pico de membros, xa son capaces de organizar unha primeira greve sindical que engloba a 3 profesións, neste momento os ferreiros, os pedreiros, os canteiros e os carpinteiros. Pois, estes máis, que van en defensa, digamos, normalmente de que? Pois, da xornada de 8 horas, en principio a veces de máis, de 9, de 10, despois de 8, e logo aí a 10 cada vez menos, e de aumento de salarios e de, digamos, mellores condicións de contratación laboral. Por que a folga, por que a greve ten un papel tan importante? Pois porque en ausencia, digamos, de unha vida democrática normal, nun estado como a restauración, que impide que as clases traballadoras podan acceder ás institucións e podan, digamos, ter representantes nas institucións, non cabe outra que, lógicamente, o argumento de peso da forza. De aí que vaya a haber unha parte do movimento obreiro aquí na Coruña, de maneira moi particular, tamén en algunhas vilas, que vaya, para o cual, digamos, en ausencia de dimensión democrática, en ausencia de posibilidade, digamos, de seguir unha vía institucional, pois desenvolva, lógicamente, esta cultura tamén de resistencia, digamos, dura, de acción directa e do enfrentamento frontal. Aquí hai moi poucas condicións, lógicamente, para o desenvolvimento do socialismo. Non hai o socialista gradual, que de alguma maneira aproveite, digamos, a participación nas institucións. Pensade que o primeiro conciliar mesmo socialista no ámbito
español chega bastante tarde, durante os anos 90, e despois aquí en Ferrol vai haber tamén, claro, e mesmo o primeiro diputado a Cortes, que é Pablo Iglesias, non chega hasta 1910, cando en outros países de Europa, nesa altura, a socialdemocracia xa ten representantes, digamos, a manchea, sobre todo a socialdemocracia alemana, pero outros países tamén teñen xa representación socialista dos obreiros nos parlamentos e nos concellos de moito antes. Aquí é imposible porque o carácter restrictivo do sistema de restauración o impide totalmente. Entón, digamos, iso favorece tamén a forxa dunha cultura proletaria, digamos, de clase contra clase e diríamos, da acción directa. Ben, en no ano 72 ten lugar a primeira greve, logo hai outras, aquí digo, por finxirnos basicamente as da Coruña, porque logo en anos diversos hai en outros puntos da Galicia. En 1882 hai outra bastante importante, en 1886, que empeza sendo unha greve de consumos, precisamente con negativo ao pagamento de consumos, que tanto gravaban as clases populares na época. Hai outra en 1890, xa en 1891, xa cando xa se greva o 1º de maio, hai unha greve xeral aquí na cidade, a primeira greve xeral completa, digamos, e con mortos na cidade. E digo isto con mortos porque hai que facerse unha idea. Os que están en máis idade demos sabedes, pero para a xente máis nova non sempre isto está claro, sobre todo a xente, ainda que temos ausencia de xóvenes aquí, a xente de incluso de 40 anos para baixo, a veces é difícil entender que facer unha greve naquela época ou ir a unha manifestación non era como ir hoxe a unha profesión, lóxicamente, nin, bueno, ir a facer unha manifestación que aí, ou deixar de traballar ese día, reivindicar, porque daquela, é dicir, podías morrer, é dicir, era facer unha manifestación implicaba que te iban a disparar con fogo real, e que, por tanto, a represión era brutal a ese respecto e que, digamos, faltar o traballo podía ser implicar a militarización sistemática da tua empresa e que os soldados tiñan orden de disparar a matar se había algún tipo de enfrentamento. Por tanto, os feridos e os mortos, digamos que van ser moeda corrente sempre en todo este tipo de enfrentamentos, e a veces moitos, no ámbito urbano e tamén no rural. Isto compre dicelo, non a vos, en xeral, digamos, a media etaria que tendes aquí, que non vos vou contar nada novo, pero sí, a xente máis nova que a veces non cae na conta de algo como isto, que hoxe é relativamente doado facer isto e manifestarse e poder facer unha greve. Daquela era moito máis que iso, aparte de xogarse o posto de traballo, non cobrar, non ter para que levar de comer os fillos, implicaba que simplemente podías non regresar a casa, directamente para o paixón e para o fronteiro, que non é pouca cousa. Ben, en 1899 hai unha en Ferrol tamén, no Arsenal, outra greve xeral, e aquí na Coruña despois ten moita relevancia a greve de 1901, que é unha greve de consumeiros, tamén dos empregados de consumos, e que se transforma tamén, despois, por extensión, en unha greve xeral, tamén que volve a haber unha durísima represión con mortos e con feridos. Unha presenza xa moi potente aquí da Federación Local Obreira, precenetista, non? E, por falar de algunhas outras tamén importantes, con, digamos, que representaron un fito relativamente importante, están as de 1916 e 17. En 1916, polas subsistencias, polos xéneros, é dicir, un período da Primeira Guerra Mundial en que se encareceron enormemente os xéneros e a xente, pois, non tiña, había escasez, e ainda por riba, todo carísimo, non? Entón, hubo por todo o territorio hispano, adiante, por toda a Galicia fora tamén, pois, greve de subsistencia con moita, digamos, con moita participación, a participación tamén feminina moi notable nestes casos. E logo isto xa empata coa greve xeral de 1917, que foi unha greve xeral política, xa con varios componentes, que o que quixo foi derrubar directamente o regime da restauración, e fracasou niso, pero que tivo tamén un seguimento relativamente importante e que se converteu en greve xeral a nivel de toda Galicia, e con preparativos, estaba coordenada a nivel galego por José Pasín de Santiago, e prevía incluso, bueno, acopio de armas, explosivos e tomada de algún cuartel, cosas por o estilo, que non chegara a efectivarse, non? Quer dizer que naquela época facer unha operación destas non era divertirse ni sair a facer a procesión da Pascua. Ben, logo temos as de 1932 e 33, por exemplo, o Batismo da Construcción, aquí na Coruña, foi un alarmazo inmenso xa durante a etapa republicana, con unha participación enorme, porque o gremio da construcción integrado na Federación Local Obreira, pois era moi poderoso. Isto,
comentaremos logo esta foto das carretadoras que temos aí, porque as mulleres tamén desempeñaron un papel relativamente importante, non só, digamos, auxiliando a veces os seus homens, que las mesmas, cando eran asalariadas, tamén nos anos 20, por exemplo, está estudiado por Gerald Way, houve tamén movimentos moi importantes destas carretadoras, por exemplo, de Porto e de outros gremios de mulleres, que facían traballos terriblemente pesados. O carreto, por exemplo, non só, como vedes aí, de fardos, e aquí cuidado que hai carros con rodas, porque antes desto nin eso había, e os fardos había que carregarlos na cabeza ou no lombo, non? Está, por exemplo, a figura que era moi típica aquí de todas as cidades portuarias, as carrezadoras do carbón, cando as caldeiras, lógicamente, eran de vapor, nos barcos, e eran as mulleres que levaban o carbón, conducían uns tachos enormes na cabeza, uns pesos inmensos, pasando por pasarelas de tábuas, e que, chegado un determinado momento, tamén levaron a cabo, digamos, accións reivindicativas relativamente importantes, ainda que, digamos, nun plano moi subordinado naquela altura ainda, se as consideramos por comparanza coa dos homes, por diversos motivos, porque a participación da muller no mundo salarial era menor, na que logo teremos que facer alguma matización a este respecto, e tamén un pouco por aquel, en certa medida, paternalista que a veces os seus compañeiros de sindicato exercían un pouco sobre a muller, tentando, supónse que con boas intencións, pero de alguma maneira orientadas e axudadas. Ben, durante 32 e 33, e despois xa, naturalmente, xa durante a República temos tamén, a partir do 33, a greve do ano 34, de novembro e dicembro, contra, precisamente, o motivo da chegada da CEDA ao poder, e, por tanto, a delitización máxima do período do Ingenio Negro, e algunhas do 35, etc. Ben, como vos decía antes, esta clase obreira vai cobrar unha consistencia maior a partir da década dos 90, que é cando comeza a celebrarse o 1º de maio. Esta imaxe que hai aquí despois, non esta, vamos a ver, vamos atrás. Esta é unha imaxe do 1º de maio, non desta altura, claro, é máis lonxe, está moi esbatida a imaxe porque a fonte era moi deficitaria, era unha foto tirada dun xornal xa moi rebellido e, por tanto, xa original non nos deixaba. Pero, bueno, dá para ver, para podernos comprobar aí a masa que hai. Era unha cidade, de verdade, non é neste momento, non é de 1890, de 1936, que non é un momento calquera, mas é unha cidade con moita menos dotación operaria que a Coruña, é Pontevedra. E mirade o que hai. É certo que unha conxuntura moi concreta, moi determinada, unha masa e un ritual determinado, vedes como a xente saía en Roxe de domingo, a veces, para facer a manifestación, todos hai unha masa compacta, inmensa, e hai fotos, por exemplo, de vilas desta época, hai unha moi interesante, moi bonita de Monforte, por exemplo, que sabe tamén unha columna inmensa de traballadores, con todos os seus emblemas, os símbolos, que, digamos, para as dimensións que tiñen, Monforte de Lemos na altura, impacta moito, desde a perspectiva actual, porque hoxe non hai manifestación obreira desas dimensións, moitas das vilas. Esta foto seguinte sí que da Coruña, pois a comentaremos despois, co golpe de Estado. Bueno, a partir dos anos 90, o 1º de maio xa fai parte, digamos, da celebración, nortea o calendario, digamos, tamén reivindicativo da clase obrera. É prohibido moitas veces, as manifestacións a veces son prohibidas, e con certa ironía o Blanco Amor xa dita no seu propio romance, bueno, que é ficción, pero que toma tamén en grande medida a realidade, como a veces algúns dos sindicalistas de Ourense, cando iban ese día a manifestación, facían festas, despois cos empanadas, comían e tal, decía, como sabían xa que lle iban por eles, policía por orden do gobernador, os iban a mandar prender, ese día decíamos que se soltaba, vamos, totalmente, o discurso decía todo canto lle saía de dentro, porque sabía que total, dixese o que dixese, o iban prender, o iban levar chirona, o sea, que xa aproveitaba para soltar un discurso incendiario de todo, pero era habitual, suspensión do 1º de maio, prohibición a última hora, detención do profesor durante unhas horas, dos dirigentes sindicais, e así por diante. Ben, con este avance vagaroso, con esta conformación desta cultura que decíamos antes e de sociabilidade nos hábitos, nos bairros típicamente obreiros das cidades, un poquinho menos de algunhas vilas da Galiza xa con unha certa dotación obreira, como esa Tui, ou como podía ser vilas mariñeiras do tipo
Cangas, o Marín, por exemplo, o Ribeira, onde o peso dos mariñeiros é moi forte e onde a pesca industrial comeza tamén moi cedo, e entón eso xa pasa a dotar aos mariñeiros tamén dun certo sector proletarizado, non? Ben, con eso entramos, digamos, no século XX, non? Na virada do século XX temos un ascenso progresivo da clase obreira que na Coruña, como todos os demais sitios, pois vai alcanzar pois, a súa maturidade no período republicano, non? É un momento, digamos, xa de máxima elevación, de máxima, digamos, concentración de consciencia de clase, de carácter de experiencia político-sindical, de, digamos, agudeza reivindicativa, etc. Con todo, ainda durante o século XX temos unha caracterización da clase obreira e tamén, digamos, do surgimento de vanguarda que ainda, digamos, representa un grau moi modesto aquí na Galiza en relación, lóxicamente, a outras formacións sociais máis industrializadas do territorio español e europeo, non? Dionisio Pereira, que é un moi bo coñecedor de todas estas realidades, o meu colega, pois, ten feito, que seguramente a coñezades, unha caracterización da clase operaria e do movimento de vanguarda dela na Galiza para o século XX e, digamos, que compendia en tres os trazos, digamos, máis característicos do seu feitio. Dirá, a clase obreira en Galiza nese momento é numéricamente cativa, escasamente concentrada e con un forte peso artesanal, un forte componente artesanal local. Numéricamente cativa, efectivamente, porque en comparación, digamos, con outros segmentos da actividade laboral, nomeadamente o sector primario, agrogandeiro e mariñeiro, a clase operaria no seu conxunto, inda que se van incorporando agora uns cuantos centos ou incluso milleiros de mariñeiros da pesca industrial, representa pouco. En 1930, aínda, para vos facerdes unha idea, están censados aproximadamente uns 130.000 traballadores industriais, diríamos, con un número un pouco maior de traballadores do sector servicios no seu conxunto, que xa se desenvolvera moito nesa altura, pero onde hai que contar moitos criados e criadas de servicio. E, por contra, frente a eses 130.000 operarios industriais que supoñen o 14 e pico por cento, digamos, do que é a populación activa total galega, pois temos casi 500.000 labradores, non? É dicir, que representan un 60 e pico por cento ainda, digamos, da masa laboral. Son sempre uns números moi relativos, mas significativos do punto de vista cualitativo, sobre todo por o peso que acabarían tendo na sociedade moito maior do que en termos numéricos lle correspondería. Ora, é, por tanto, numéricamente cativa, escasamente concentrada, porque efectivamente noi continua sin haber, durante o século XX, grandes concentracións de traballadores. As máis importantes continúan sendo a fábrica de tabacos aquí, claro, que en determinados momentos ten máis de 1.000 operarias, oscila moito, e o arsenal de Ferrol, efectivamente, que xa durante o século XX sí que se vai incorporando progresivamente as actividades sindicais e onde vai agromar, además, un segmento moi importante do sindicalismo máis afouto da Galiza e da cultura, digamos, reivindicativa de clase obreira. Fora diso, as concentracións non pasan de digamos, de 100 ou 200 traballadores, por exemplo, aquí na Coruña, que nesa altura do século XX vai desenvolvendo un sector industrial de certo relevo e que nos fai revisar, en certa medida, o que é o preconceito da Coruña terciaria desde sempre, e non sempre foi así. Pois temos, por exemplo, a primeira coruñesa, que é unha empresa textil que emprega máis de 200 traballadores. Está a Calzado Serra, que tiña bastantes traballadores, están algunha fundición de Wallenburger, están as impresas do papel, e están, pois, bastantes centenares de mariñeiros que embarcan aí no muro e que traballan como asalariados na pesca industrializada, non? Entón temos xa un componente relativamente grande. Ora, as concentracións continúan sendo pequenas, tampouco en Vigo e en Ferrol existen grandísimas, salvo Ferrol do Arsenal, tamén, que pasa normalmente 2.000 traballadores. En os demais sitios, ni sequera no Vigo industrial hai unha concentración tan inmensa de traballadores. É dicir, temos un déficit nese aspecto de concentración, o cal, como sabedes, implica sempre un atranco na hora, lóxicamente, da conformación dunha clase obreira con perfiles moi nítidos e con a transición de conciencia de clase.
escasamente concentrada e con un forte componente artesán, porque no século XX ainda continuamos funcionando en grandísima medida sobre a base de pequenos obradoiros artesanales, onde, moitas veces, hai 6 ou 8 traballadores e onde resulta que o patrón é o pai de un dos traballadores e familiar de todos os demais. O sea, son pequenas empresas, a veces, de carácter industrial, de carácter, artesanal, familiar, e onde se confunden, digamos, as veces a funcións do pequeno patrón, dos traballadores, etc. Tanto é así que, por exemplo, no panorama en Compostela, por exemplo, Santiago, o panorama todo sindical, encontramos un número enorme de artesáns que dirixen sindicatos ou teñen un papel moi importante en sindicatos e de aí a pouco son pequenos patronos, eles mesmos, de unidades de produción. Entón hai unha certa confusión nese sentido. E logo está claro que ese componente artesanal está tamén moi marcado por esa pequena dimensión dos obradoiros, polo carácter familiar e tamén pola procedencia rural, en primeira ou segunda xeración, da maior parte dos operarios. Aquí na mesma cidade da Coruña, os albanéis, a xente que construe as casas, os pedreiros, boa parte dos electricistas, como continúa mesmo sendo agora, a veces veñen de Cambre, veñen de Culleredo, veñen de Oleiros, outros daqui, dos barrios daqui, pero moita xente viña de bicicleta ou de tranvía a traballar aquí e marchar. E iso pasou en todas as cidades de Galicia, ese carácter simbiótico, en certa medida, do proletariado, non? Iso, claro, por unha parte, atrasaba a conformación dunha clase poesa, dunha clase con perfis moi nítidos. Era moi difícil nesas condicións que aparecese unha clase obreira tipo barcelonés, claro, moi difícil. Ora, tamén tiña un componente, nese aspecto, como contraparte, interesante, e é que hubo desde sempre un fluxo de ida e volta na grande compenetración entre, digamos, a organización de carácter proletario nas cidades civiles e a organización despois campesina nos lugares de residencia desta xente. Como era lógico, porque a xente viña a traballar aquí, a traballar nunhas obras, está sindicalizado na Federación Local Obreira, coñece, lee, mira cousas, vai digamos, a Sociedade Germinal, vai non sei que, e despois pola tarde a San Pedro de Nós, e, mira, e por que non montamos aquí un centro como Germinal, e non montamos un Ateneo aquí, por que non facemos isto? Oye, pero isto, que situación é esta? Isto é intolerable, estas condicións de traballo. Entón, todo iso, esa situación, que mesmo na miña familia, nas dúas xeracións vivimos, o meu avó, un deles, era ferroviario de origen labrega, e ele traballaba de ferroviario con salario, e na casa había explotación familiar. E iso era o máis común, vivía en Teis, que era corazón da industria da clase operaria en Vigo, non? É dicir, isto era moi común, e entón iso facilitou tamén, como contraparte, se por unha parte se ralentiza, digamos, a conformación dunha clase obreira, non haber concentración e ter un origen moi rural, por outra parte, fixo con que se producise tamén unha certa ósmose de, digamos, fermento organizativo, de elementos de ideologización, etc., e, por tanto, de avance en todos os sentidos entre o entorno campesina e hábitat, digamos, urbano proletarizado. Tanto é así que, digamos, isto xa se ve no século XIX, onde, incluso en algunhas destas primeiras greves, ainda que non está, digamos, totalmente documentado, é bastante probable que houvese participación tamén rural nesas greves. De que maneira? Pois boicotando o suministro de alimentos precisamente nos días de feira. E durante o século XX, nos inicios, xa temos unha clara, digamos, actuación. A Federación Local Obreira expándese a toda a contorna rural da Coruña e forma a Unión Campesina, é dicir, un sindicato agrario, unha organización agrarista moi potente en toda esa contorna, que ten unha vida efémera, mas, digamos, unha incidencia importante ao longo de 2 ou 3 anos en todo aquí no ámbito da Mariña, e que vai ter despois unha segunda edición nos anos 30, da etapa republicana, que se vai conformar a Federación Campesina Comarcal, con epicentro en San Pedro de Nós, por parte de traballadores que están directamente relacionados coa Federación Local Obreira, e ali van Mitinear, José Moreno Torres, vai Vilaverde, vai todo o mundo de aquí, ali a conformar aquelo, e ali, un sitio tan rural como aquel, se conforma nada máis cun Ateneo Libertario, nunha época en que era absolutamente rural, pero había moita xente que viña a traballar de bicicleta aquí. Entón, iso, lóxicamente, marca tamén unhas posibilidades, ese carácter simbiótico do noso proletariado tamén marca unhas posibilidades, por tanto, de interacción cidade-campo que non se poden despreciar, que son interesantes. Bueno, de todas maneiras, a clase obreira, digamos, mesmo organizada nesa altura, para que os parades unha idea, non representaba máis que, digamos, o 3% do asociacionismo estatal, e dentro da clase obreira
galega, pois, pouco máis do 7% estaba directamente sindicalizada, ainda nos primeiro tercio do século XX. Ora ben, é facer tamén un corte territorial, porque hai lugares, sete cidades sobre todo, onde aí hai, digamos, un índice de sindicalización a veces superior ao 50%, e diversas vilas, sobre todo vilas con pesca industrial ou con outro tipo de actividades, como Ferrocarril, Monforte, como pode ser Viveiro, por exemplo, que já comeza a ter un pequeno punto industrial, ou como podría ser Valdeorras, a certo punto, ou como algunhas das vilas do Morrazo, sobre todo, e Tui, onde aí xa tamén hai índices de sindicalización que a veces están próximos do 50%. Por tanto, ali onde hai actividades marítimo-pesqueiras ou industriais de certo relevo, aí sí que hai enorme sindicalización, como considerado despois no tendido do Camiño de Ferro, Coruña, Ourense, Zamora, tamén, que vai ser un viveiro de sindicalismo. É dicir, nas zonas, digamos, que quedan máis ruralizadas, sin contacto con unha urbe, digamos, dinámica nas proximidades, a cousa se ralentiza. Onde existe, digamos, este foco, naturalmente tamén as vilas, digamos, con papel relativamente dinámico, fan surxir unha clase operaria con consciencia de sí que se vai organizando rapidamente en sindicatos. Bueno, os efectivos sindicais durante o primeiro tercio do século XX son relativamente modestos, mas, non máis, tamén relativamente significativos. Vamos a ver, cantos efectivos teñen entre UGT, sobre todo, e CNT, unha vez que esta se conforma, en 1910, e repartíndose a xeografía galega, pois hai como aproximadamente, segundo cálculos de Dionisio Pereira, uns 30 e pico mil cada unha, teria 33.000 cada unha delas, total 66.000, os que habría que engadir despois pois uns 8.000 ou 10 de influencia comunista, especialmente cando o Partido Comunista e o POM se desenvolven tamén aquí. En total, calcula para os finais do período republicano uns 90.000 operarios conformarían as hostes, digamos, do sindicalismo. Non son demasiados, mas sí teñen unha presencia, digamos, na vida das cidades, daquele momento, moi importante e, como dicía antes, moi superior ao que sería deducible do seu número, porque son representativos dun sector en emerxencia e dun sector, ademais, vinculado ás actividades, digamos, máis dinámicas. E dentro deso, o asociacionismo mariñeiro, digamos, sobre todo no ámbito da Federación Local Obreira da Coruña e de outras, digamos, do litoral, onde a CNT foi absolutamente mayoritaria, comprende nese momento un tercio, prácticamente, del só, digamos, de toda a militancia anarcosindicalista de Galicia nese momento. Na Coruña, para que vos fagades unha idea, nos anos 30 había 14.000 carnés na Federación Local Obreira, para unha cidade que tería en torno a 75.000 habitantes. Certo é, son períodos a veces onde a sindicalización obligatoria, si queres ter traballo, tens que afiliar, e donde non todos eran, digamos, residentes na cidade, pero había tamén, digamos, dos concellos da contorna. De todas maneiras, un número moi consistente, non? Enormemente consistente, e con un sindicato tremendamente afouto e con un expediente xa nesa altura. O que temos é xa, por tanto, unha clase moi coesa e con consciencia de sí. E aquí, na cidade da Coruña, con un predominio que continuou sendo sempre incontestado da Federación Local Obreira, non? Porque, como vos dixen, a UGT consigue entrar aquí UGT, mas en segmentos normalmente que non son de clase traballadora, digamos, industrial ou proletarizada, non? Ainda me decía un traballador da compañía de tranvías, onde, por certo, UGT era mayoritaria, pero existía tamén sindicato cenetista. Bom, nós preferíamos a CNT, porque, claro, é que os da UGT eran pouco artesáns, eran moi de cara aberta, decía, non? Claro, porque onde tiña forza UGT aquí, non outras cidades, pero aquí, era sobre todo no sector bancario, no sector dos empregados de comercio, dos empregados da administración e do concello. Entón había, claro, unha divisoria, naquela época eso era unha divisoria de clase bastante considerable, non? Bueno, isto non faz referencia aquí. Aquí temos, bueno, esta é unha foto, digamos, de traballadores, son mariñeiros. Na foto non está tirada na Coruña, está tirada no Grove. Mas aquí temos a figura xa, o segundo empezando pola dereita, que non teño aquí un marcador, que este señor de aquí, con boina, empezando con gorra, empezando e chaqueta cruzada, que é Xosé Vilaverde. Xosé Vilaverde foi secretario local. Bueno,
confederal, vamos, secretario xeral de toda a Confederación Regional Galaica da CNT en Galicia ata o ano 33. Era compostelano, era entallador de imaxes como de profesión, como, por certo, hai varios líderes sindicais da CNT que tiñan este tipo de oficios vinculados á igrexa, sobre todo de procedencia compostelana, como Fandiño tamén, que eran entalladores de imaxes, pintadores de santos, etc. Digo, a mão da anécdota é un pouco curiosa. Xosé Villaverde é un home con moitísima experiencia que desenvolve unha parte da súa vida sindical no seu Santiago natal, depois vai a Vigo durante un certo tempo para organizar o sindicato alai, ten bastante a ver co sector, digamos, co impulso dado tamén ao sector cenetista nas actividades marítimas da cidade de Vigo e en Bouzas, e depois recala aquí na Coruña, onde morrerá asesinado no ano 36, e onde desempeñou, digamos, a xefía directa, non só, digamos, da Federación Local Obreira, sino prácticamente a nivel de toda Galicia. Moraba aí arriba, na fin das Atochas, aí na rúa Marconi, e, como sabedes, foi liquidado polo fascismo no ano libosamente, no ano 33. Era un home de unha enorme experiencia como dirixente sindical. E aquí, el, como precisamente dirixente máximo da Confederación Regional Galaica da CNT, preside este encontro de mariñeiros na vila, neste caso do Salnés do Grove, representando o total da CNT e tamén o potente sindicato de industria pesqueira da Coruña, que era un dos máis poderoso prácticamente dentro de Galicia, que sería presidido despois por Manuel Gómez. E aquí, nesta outra foto, aquí tendes a plana maior, precisamente, da Federación Local Obreira da época, da CNT. Villaverde, aquí no medio, este de aquí Fandiño, Manuel Fandiño, foi un dirixente tamén, sobreviviu a Guerra Civil, unha familia, digamos, de rexos sindicalistas, compostelanos. O irmán del, Francisco, o irmán del, Afonso, seguramente os que tenes máis idade, recordaredes por aquí, de hai uns anos, porque era un señor que viviu até os anos casi 90. A todos os actos culturais, canto sabía, cando había unha actividade en Alexandre Bóveda, no Facho, iba a todo, e sempre falaba, sempre intervenía. A veces había que cortalo ao final, porque era mudado unha palabra e pertencía a esta familia, onde hubo varios, algún asesinado e varios represaliados, sin contar as súas irmás, Coralia e Maruxa, que eran as famosas Marías, as dúas en punto de Santiago de Compostela. Era un dirixente moi importante, e este outro, era, digamos, o trío máis importante, é Manuel Montes Dom, que era o presidente precisamente do potente sindicato da industria pesqueira, con epicentro aquí na Coruña, e que foi o artífice principal, o velo principal, das evasións por mar que se desenvolveron a partir de xullo do 36 e ata inicios do 38 desde a Coruña. Elas dirixiu prácticamente unha boa parte delas, non todas, porque vai ser descuberto e asesinado a principios do ano 38, pero entre finais do 36 e inicios do 38 el, digamos, planexou toda unha serie de accións de evasión desde a súa casa, na Falterra, onde estaba alochado, e todo ao final pudo marchar en moitas desas mesmas expedicións que conseguiron tirar de aquí a centenares de cuadros, non só cenetistas, tamén de outras tendencias, evadidos para a zona republicana, transformados polos combatientes, e era un dirixente moi importante, era patrón de pesca, e eran dos, digamos, componentes ata 1933 do triunvirato da Federación Local Obreira. Despois habería unha especie de, digamos, de golpe interno, toda unha luita de tendencias na CNT a nivel estatal e tamén aquí na Galicia, e o sector, digamos, aparentemente máis radical foi o que, de alguma maneira, afastou a Villaverde da dirección, continuou, digamos, vivindo aquí, traballando aquí, pero pasou, digamos, o sector xefeado por Xosé Moreno Torres, o padeiro, o comandante Moreno, que, digamos, a partir dese momento exerceu a xefía da Federación Local Obreira, que era xa fillo, por certo, de dirixente de Moreno Bello, que xa era dirixente nos inicios do século, precisamente, da Federación Local Obreira. A viña, digamos, un pouco de familia. E isto, digamos, é como se indica aí, un pleno da Confederación Regional Galaica no local que tiñan aí en Federico Tapia. Como vedes, tamén se ataviaban a veces con roupa, digamos,
e todo homes, nesta altura sí, todo homes. Había tamén, comezaba a ver tanto a Federación Local Obreira como incluso o XT tamén tiñan xa agrupacións específicas femeninas nesa altura, empezaban a desenvolvelas. Iso foi unha cuestión que pensaba tratar despois, que precisamente o golpe de Estado, entre outras moitas cosas que foi tamén precisamente un avance moi consistente e moi rápido que estaba a producir o sindicalismo nas mulleres, con moita forza, e tamén quedou segado en flor nese momento, non? Fora moi lento até esa altura, durante os anos 20 xa houbera, digamos, algúns gromos que nos anos 30 pasan a organizarse con agrupacións específicas, están, digamos, fraguando xa lideresas con certa importancia, laborales, aquí, outra, non me acordo, algúns outros nomes máis, non me veñen agora na cabeza, que son tan perfectamente presentes na que era na vida proletaria da época, e tamén, por exemplo, entre as atadeiras, sobre todo, e o sector da conserva, tamén nas Rías Baixas, con moita importancia, pero todo eso quedou, de alguma maneira, asulagado e jugulado por o golpe de Estado. Ben, para continuar, que non aborrecermos demais. E, como vos decía, durante a Segunda República alcanza, digamos, esta clase a súa maduridade en todas partes, e aquí na Coruña, digamos, a Federación Local Obreira vai deixar unha impronta nos bairros moi importante, que está recollida tamén en esas actividades, non só, digamos, no ronxel todo de organizacións ou de organismos culturais, como os seminarios, ateneos, Resplandor en Heroísmo, por exemplo, da Silva, ou Xeración Consciente, aí do campo de artillería, e varios máis, non? En escolas racionalistas, en círculos de declamación, en grupos teatrais, onde realmente por primeira vez hai además unha actividade de culturización maciza da clase traballadora nestes centros, que é moi importante porque o Estado non fornecía, lóxicamente, ensino para todos, e moitos dos traballadores da época prácticamente se van forxar nesa altura, todos que teñen hábitos de leitura de xornais, había os que escribían en linguas estranxeiras, por exemplo, tamén, e todo eso, digamos, foi un labor tamén culturizador e de conscientización importantísimo que hoxe non sempre está debidamente valorizado, non? Nese período da Segunda República, e onde, como digo, a Federación Local Obreira transmite desde os bairros unha impronta enorme a cidade que despois o franquismo tentará de apagar, pois consíguese durante ese período moi convulso, como sabedes, non vamos a entrar en el agora aquí. A República durou 5 anos, na realidade foron 3, porque dous foron de reacción, e con subidas e baixadas, e con unha conflictividade moi notable, onde este movimento agrario además se forxou novamente en novos combates, conseguiu, digamos, algunhas conquistas de relevo, xa conseguida desde o ano 19, que xogaba de 8 horas, polo menos en algúns gremios, e unha das conquistas máis importantes, onde continúan as greves, as presións e as negociacións colectivas, un pouco de todo, vai ser precisamente a xornada de 44 horas no metal, é dicir, o traballo de, vamos, con semanal, con tarde de sábado libre e domingo, de folga, non? Esa xornada foi conseguida fundamentalmente polos metalúrxicos, máis non tanto daqui, un pouco de todo, pero sobre todo os vigueses, non? Con un papel xa moi importante aí, un protagonismo bastante importante dos comunistas, pero que de alguma maneira do que lle participaron todos, e foi unha das conquistas previas, digamos, o golpe de Estado, digamos, máis rechamantes, non? Máis impactantes e que marcaron un fito, non? Porque por primeira vez que pasaba a ter o que se debe chamar despois o sábado inglés, non? A xornada de tarde e 44 horas de xornada, que precisamente durante os meses subsecuentes, isto foi os finais do 35, principios do 36, nos meses subsecuentes hai, están registrados aquí diversas reclamacións de operarios de outros ramos, ou de algúns ramos que podían estar relacionados con metal, aquí a compañía de tranvías e tal, onde reclamaban que se aplicasen a les 44 horas, o patronato non quería, porque, bueno, eso é para as fundicións, para a construcción naval, pero que estos tranvías non son sector metal, bueno, hai carrís, pero, bueno, non é sector metal e tal, entón, neso estaban, cando chegaron os milicos, non? Ben, un apuntamento que compre facer tamén para este respecto deste período é o da relación do sindicalismo obreiro con 3 segmentos, que serían, por unha parte, o mundo rural, o mundo dos labradores, dos labregos, do campesinato, en segundo lugar, co ámbito específico da muller, e en terceiro lugar, co nacionalismo galego, non?
Vamos a ver, polo que se refere ao mundo campesino, o mundo rural, xa falamos aquí brevemente de que os contactos entre proletariado propiamente dito e camponeses existiron desde sempre e durante o século XX non fai máis que desenvolverse. É dicir, a medida que avanza todo ese período, hai cada vez máis digamos, confluencia en plataformas reivindicativas. Non por acaso o 1 de maio pasa a celebrarse tamén nos concellos rurais de maneira sintomática, obviamente por influencia lóxicamente das federacións locais obreiras e desa precisamente osmose que existe co mundo do proletariado, por as razóns que antes expuxemos, non? Esta foto ten sentido nese contexto. Bueno, esa foto está tirada no frente de guerra, non? Na guerra civil. Aparecen aquí Lister por unha parte e Santiago Álvarez aquí. Santiago Álvarez, dirigente comunista e comisario político do Exército Popular Republicano, como se pode que era unha prenda do Labrador de Valdeorras, non? Lister tiña oficio de canteiro, pero por que é interesante esta foto? Porque é unha foto das milicias galegas frente ao prefecto do Guadarrama e está composta casi toda ela por labradores galegos que foron, digamos, collidos na sega e que se incorporaron ao Exército Republicano. É dicir, isto non teria sentido se previamente non se tivera producido un proceso de lenta osmose e ideologización das camadas camponesas en Galicia, de republicanización e de adquisición de consciencia de clase, pero que vai levar a que, unha vez que se produce a ruptura do golpe de Estado, pois esta xente, por que se ha quedado, digamos, sumado ao bando franquista, non fai, sino que é integrada nas unidades do Exército das milicias galegas, despois nunha das divisións do quinto corpo de exército, dirigido por Lister e por Modesto. E temos unha fouce precisamente no símbolo como que eran eles de profesión. E que cando iban batallando, ademais, é bastante sintomático contra Santiago Álvarez nas súas memorias, que a veces, non só combatían, cando estabilizaban un frente, o facían eles, que eran labradores de profesión, era poñerse a traballar cos labradores da zona. É dicir, ustedes veñen aquí, claro, son militares, pero ustedes veñen aquí agora a estar aí sentados, ustedes non saben traballar a terra, que non sabemos traballar a terra, traiga para cá. Puñanse a traballar, lógicamente, con esa xente, non? E isto é significativo, non que te podía terse dado, se non houvese todo ese longo período de conformación tamén dunha consciencia que debe moito tamén a eses encontros continuos con movimentos, con converxencias con o mundo operario, non? No ámbito da muller, antes aquela foto destas carrexadoras, non? As carrexadoras do Porto. Tamén, durante o século XX, van producindo aumentos. É certo que na dirixencia dos sindicatos non aparecen mulleres, nesta altura, nos partidos moi pouco, tamén nos partidos operarios moito pouco, o protagonismo de persoas tipo Lourdes Ibarro e algúns máis, pois o Enriqueta Outeiro despois aquí, é non anecdótico, pero é bastante reducido ainda. Terá que pasar bastante tempo para que cobren con maior magnitud, pero xa hai algunhas mulleres que destacan en diversas comarcas galegas como activistas sindicais. Durante os anos 20, en Gerard Bay ten estudado precisamente algunhas das reivindicacións destas carretadoras, e nos anos 30 produce un fenómeno interesante. Eu non sei se vos sabedes que durante os anos 30 xa Galiza era, dentro das comunidades do Estado español, a segunda, despois de Cataluña, en que había máis mulleres asalariadas. Había máis de 30.000 mulleres traballando como asalariadas, nomeadamente no sector da conserva e nas actividades marítimo-pesqueiras, fundamentalmente, atadoras, terreiras, fundamentalmente, e outros corpos como as carretadoras, e un outro sector que estaba moito menos conflictualizado, claro, nese aspecto, que eran as criadas de servir, que ainda había moitas naquele tipo de sociedade, non? Os servicios. Os progresos vanse producindo lentamente, pero, como eu dicía, xa hai avances importantes, e aí aparecen xa algunhas dirixentes sindicais, como Basilisa Álvarez, a Corales, precisamente, importante aí, ou como, foxe o nome agora que tiña antes na cabeza, que era Sebastiana Vitales, por exemplo, tamén, que era muller tamén do trocado sindical, maior pequeno, que era muller e home, ao mesmo tempo, en cada seu ramo, como dirixentes sindicais.
Con todo, ese avance pequeno ainda porque, en fin, estamos na época que estamos, o patriarcalismo influi grandemente, digamos, a pesar de que os sindicalistas homes queren, naturalmente, estimular todo o máis posible a incorporación da muller ao ámbito das actividades reivindicativas e organizativas e que se organicen a si propias, van, digamos, abrindo un portero precisamente a esas agrupacións femeninas, socialistas, comunistas ou anarquistas dentro dos sindicatos. O certo é que o seu papel aínda é pequeno. Comezaba precisamente a despuntar cando o golpe de Estado precisamente matou a algunhas destas mulleres e desactivou, junto con todo o máis, este gromo importante de autoorganización das mulleres e de maior presencia sindical. Con todo, evidentemente, sempre ese paternalismo propio da cultura da época deixábase sentir tamén nos militantes operarios. Pode que en algúns casos menos que en sectores, digamos, de clases superiores, superiores entre aspas, mas que de todas maneiras tamén impregnaba lóxicamente ese preconceito das clases traballadoras. Bueno, e en eso chegou a hecatombe fascista de 1936, 39 e posteriores. En fin, non vamos entrar aquí nas fotos que hai aquí, porque xa son coñecidas, e entrar nese capítulo, digamos, un tanto tétrico, pues estaría un pouco de máis hoxe aquí. O que se me importa salientar, xa para ir terminando, é que o movimento obreiro, aquí na cidade da Coruña, como no conxunto da Galiza, va a recibir un golpe durísimo, lóxicamente, coa terrorífica represión franquista. Va a ser precisamente a Federación Local Obreira a que organice aquí precisamente a resistencia do golpe, fundamentalmente, non únicamente ela, pero sobre todo ela, porque a que ten máis efectivos. E esta foto é moi coñecida por todo o mundo, eran os operarios da Federación que, saindo da Praza de Touros, cando existía, viñan en manifestación despois do golpe de Estado, cando as sirenas estaban tocando no porto e tal, arrebato, pois viñan para apoiar as autoridades, o gobernador civil e demais, que resistían no palacio gubernamental, aí no torno a Rosalía de Castro naquela época. O destino deles foi bastante duro na maior parte dos casos. Unha boa parte dos cuadros sindicais conseguiron evadirse en toda esta serie de pasar a clandestinidade rapidamente, porque tiñan además dúas ou tres, digamos, redes clandestinas moi ben montadas, unha da FAI, outra do Sindicato de Industria Pesqueira e alguna outra dos paradeiros, etc. E consiguen, unha parte deles, os que non son asesinados na primeira hora, pois van pasar a clandestinidade. Algúns consiguen evadirse en estas fugas por mar, que están, digamos, contabilizadas, 20 delas son na cidade da Coruña, algunhas máis, digamos, aquí no Golfo Ártabro, das quais 14 foron exitosas e 8 delas fracasadas. Aquelas en que fracasaron, pois, o pagaron moi caro, como natural. E unha parte destes cadros, Moreno Torres entre eles, Moisés Erguido, moitos consiguen evadirse e pasan a habitantes de Asturias ou das diversas frentes republicanas. Outros somen na clandestinidade e tratan de organizar ese mínimo de resistencia, que será desmantelado de maneira xa implacable a partir das xornadas de xullo de 1937, que son, digamos, descubertos aí varias reunións clandestinas e onde nas Atochas e Monte Alto, en dúas casas onde fixamos un roteiro aquí hai uns anos, en torno a iso foron acribillados ali 6 homes e 2 mulleres nunha desas xornadas e outros máis en outras, e a partir de aí, digamos, quedou casi desmantelada a rede de resistencia. Queda únicamente a das evasións, que consigue manterse ata o 38, e despois que é asesinado Montes, ainda hubo unhas cuantas fugas máis, pero xa moito máis desorganizadas, xa moito máis espontáneas, onde algúns militantes operarios xa desesperada, prácticamente a punta de pistola, abordaban algúns voos e os obrigaban a coller camiño de Brest normalmente. Mas é, digamos, o grosso da Federación Local Obreira que organiza esa resistencia, e o pagou moi caro porque, é dicir, non recordo a cifra exacta, ainda outro día estive consultando a cifra, digamos, de cadros e militantes da Federación Local Obreira desaparecidos e asesinados no 36, que teñen recollida precisamente Eliseo Fernández e Dionisio Pereira, é auténticamente impresionante, porque parece que son
máis de 200 membros do máis granado do sindicalismo coruñés que foron desaparecidos, como se di na América Latina, utilizando un verbo transitivo, por efecto do golpe de Estado. Nos anos subsecuentes é desmantelado totalmente o movimento operario, e aquí na cidade, como en outros lugares, comeza a renacer nos anos 60, pero desta vez xa da man fundamentalmente do PCE e das primeiras comisións obreiras, primeiro, porque, digamos, o sindicato cenetista va a ser prácticamente aniquilado despois de varios tentativas de resistencia nos anos 47 e 48, outros anos en que houve guerrilla ainda, e a UGT e o sector socialista pasa a desaparecer prácticamente durante toda a dictadura, e a partir dos anos 60 se reactiva esa militancia, onde algúns militantes das primeiras comisións obreiras, máis tarde, cando isto xa será moito máis tarde, no inicio dos 70, xurda o sindicalismo nacionalista, van, digamos, tamén contactar a veces con vellos militantes anarcosindicalistas que conseguiron sobrevivir e que ainda continuaban traballando nas novas empresas, aquí na compañía de tranvías, por exemplo, nos estaleiros, no arsenal de Ferrol, en Barreras, outros terrenos de Vigo. Entón, iso permitiu manter un certo elo de unha certa transmisión interxeracional de ámbito de cultura operaria, de cultura de resistencia, pero digamos que o anarcosindicalismo como tal perde xa para sempre o protagonismo que tivera naquela época, vai ser sobre todo nesa altura o PCE. E digo isto porque esquecín de falar antes do terceiro pola, que era a relación do sindicalismo co nacionalismo, que durante estes anos, digamos, anteriores ao golpe de Estado e prácticamente os anos 60, pois foi moi tenue, moi leve. Realmente, a veces a xente hoxe vendo o panorama actual se pregunta como que daquela non tiñan maior relación. É bastante fácil de explicar. Realmente, o mundo do nacionalismo galego, xa que a Coruña foi sede, foi, digamos, berce das irmandades, non? E do mundo dos proletarios tiñan bastante pouco que ver sociolóxicamente. E uns e outros o sabían, a pesar de que houvese certas formas. Por exemplo, Antón Vilalponte mantiña a amizade con Villaverde, reuníanse de cando en vez para falar, para charlar, e había, bueno, pues, un intercambio de ideas, mas en conxunto, digamos, os traballadores eran bastante reticentes frente ao ámbito do galeguismo. Por dúas razóns, unha por preconceito cultural, claro, estaban acostumados, digamos, a uns patróns un tanto rígidos de internacionalismo que les levaban, digamos, a non ser capaces de ver ou non valorizar a súa propia cultura. O sea, falaban normalmente entre sí en galego, mas a veces vitineaban en castellano e trataban de escribir todo en español. Non? A veces poden imaginar unha reunión aquí. A ver, que lle poñemos aquí? A ver, pues non sei, ponlle aí trabajadores de todo o mundo, non? Imagínase un traducindo, pois a xente así. Non tiñan, digamos, ese nivel de autovalorización da súa propia cultura, ainda, nese período. E, por outra parte, había, claro, nos componentes do galeguismo, unha élite de señoritos, digamos, da pequena burguesía, que non lle teñan calos nas mans. E que, digamos, respetaban algúns deles, por coherencia, mas non era o deles. Eso é o que din moitos militantes, a veces, da época, non? E é fácil de entender isto, porque era un segmento de clase completamente distinto. Pensando que o Partido Galeguista vai facer durante a Segunda República xa un esforzo de incorporación, efectivamente, iba a incorporar a sectores do artesanato bastante. Realmente non era un partido de clase para os obreros, e eles o sabían, e por máis que se pudese levar, nos ben, pois tiñan pouco en común nesa altura. De aí que sexa un mérito moi importante, pois, da xeración de activistas e dirigentes da refundación do nacionalismo galego a partir dos anos 60, precisamente ter chegado a ese elo de unión moi importante hoxe como alicerce, diría eu, indispensable do nacionalismo actual. Pero que é unha cosa moi recente, xa dos anos 60 e sobre todo principios dos 70. Gracias, como sabedes, o papel en grande medida de Moncho Reboiras e algúns outros militantes que en Vigo foron producindo como en outros lugares, pues, de maneira relativamente rápida, facilitando a aparición do SOC primeiro e dos precios da intersindical e dos precedentes do que hoxe é a CIGA. Pero nos anos 30 temos prácticamente nada disto. Eran dous mundos que non, fora de amizades persoais, non se recoñecían políticamente entre sí. E tampouco, digamos, antes da Segunda República, os galeguistas das Irmandades se caracterizaron precisamente por exercer unha solidaridade moi clara, normalmente coas lutas obreiras. Ben,
E termino. Viñeron os anos do franquismo e chega, digamos, nos anos 70, despois dun período de acumulación de forzas, nos 60, de experiencias dun novo movimento obreiro con unha xeración distinta, moitas veces xa protagonizado por xente que nacera despois da guerra, pero en unión, digamos, con esta transmisión cos vellos militantes, etc., ou da familia, ou de militantes que coñecen que sobreviveron a un naufraxio, e chegamos a un momento culminante tamén a unha segunda especie de período de maturidade que é marcado polo fito do 72, sobre todo das greves do 72 en Vigo e en Ferrol, unha repercusión, digamos, menor en outros sitios, pero que aí está, e que situaron a clase obreira galega no seu conxunto, digamos, no punto de mira e no foco do mundo inteiro, naquela altura, un papel importantísimo dentro do conxunto da clase traballadora na Península Ibérica. Aí o movimento obreiro iba a camiño dun segundo período de maturidade, un renacer moi importante, e neso chega a transición política. E na transición política aí viñeron algúns problemas. Por unha parte veu a democracia, digamos, as liberdades, novamente, mas chegaron por unha parte os pactos e acordos da transición, co resultado hoxe coñecido, e por outra parte viñeron os pactos da Moncloa, recollidos en primeiro lugar, propagandeados como un grande avance para consolidar a democracia e como consolidar un modelo, digamos, de relacións laborais relativamente progresista que se viu frustrado, con posterioridade, e que, por lo contrario, abriu o camiño, por correr do tempo, a progresivas, digamos, a progresivos acordos de unha legislación totalmente restrictiva dos dereitos laborais ao compaso da, digamos, extensión do neoliberalismo e, digamos, da aparición dun novo ciclo da acumulación capitalista a nivel internacional e da recuperación digamos, da hegemonía burguesa de maneira absolutamente incontestable no mundo occidental, coincidindo aquí cunha transición hegemonizada no seu momento polos epígonos do franquismo, e donde tamén a clase traballadora, eu creo, é unha opinión persoal, pode ser discutible, mas penso que padeceu en grande medida tamén unha crise de identidade, de diversos motivos, pero que veu moi acelerada tamén polo que foi, eu creo que a autoaniquilación da cultura comunista, da cultura do PC. A medida que o Partido Comunista, digamos, chega a unha crise a partir dos primeiros anos e que cae nunha espiral de autodestrucción posteriormente, na medida que era o referente máis importante para a clase traballadora do punto de vista da consciencia de clase, na que había xa o sindicalismo nacionalista e outras correntes, eu creo que esa crise do Partido Comunista de alguna maneira se proxectou sobre a clase en si mesma e contribuí tamén a deixala orfa de valores e desorientada. De aí que facilitase xunto coa ofensiva, digamos, da ideoloxía patronal e do neoliberalismo con todo o aparello de Estado ao seu favor, contribuíse, digamos, a un desinflarse dese movimento operario que tanto parecía, digamos, tan prometedor, tan promisorio en 1972, ainda na clandestinidade, non era capaz de mobilizar a idades enteiras nese aspecto en contra da dictadura, non? Tanto así que, na miña opinión, a partir de 1978 o que se produce é unha auténtica derrota estrutural da clase obrera, sin paliativos, e donde, na miña opinión tamén, insisto, tamén discutible, o réxime saído de 1978, con, infelizmente, participación tamén de alguna parte das vanguardias obreiras, significou, ni máis ni menos, que o remache do clavo de 1939. En 1939 tivemos unha derrota política e militar. En 1978, a clase obreira, as clases traballadoras do conxunto, padeceu unha segunda derrota política e de dimensións que perduran ata hoxe e que estamos apagando naturalmente. E un último aspecto, xa para terminar, dentro desta, aparte de todo isto, claro, hoxe en día, unha vez que levamos varias décadas xa de funcionamento, digamos, de barbarie neoliberal, e onde, digamos, se produciu toda esa mudanza tan rechamante, digamos, do modelo de acumulación e de transformación da clase obreira, é dicir, hoxe temos unha clase obreira completamente diferente da que hubo no seu momento, ao punto de que, digamos, o proletariado clásico, como a xente, digamos, revolucionario, concebido por Marx,
xa non existe na mesma medida. Existe efectivamente unha gran maioría de población asalariada e explorada, mas o certo é que ese suxeito, tal como se concebiu no século XIX, está tremendamente transformado. E hoxe temos unha clase traballadora que en grande medida, por desgracia, non se recoñece nas conquistas en parte, digamos, da historia do movimento obrero clásico e a veces nin sequera coñece esa historia, non? E por outra parte ten uns problemas completamente diferentes, marcados por os índices de precarización, por a desaparición, digamos, daqueles segmentos de clase traballadora, digamos, máis de vanguarda, que quedan hoxe residualmente no sector naval, os mineiros, e que son os únicos que conservan, ainda precisamente, conquistas históricas, e que hoxe son vistos casi como unha especie de resto, falsariamente, de aristocracia obreira que queda aí, que non son tal, pero onde o resto do mundo do traballo está totalmente atomizado e totalmente segmentado por efecto das políticas neoliberais dos últimos anos. Tanto así que a situación hoxe nesta cidade, por exemplo, do punto de vista laboral, se a comparamos con a de 30 ou 40 anos, non é francamente recoñecible. Eu non son daqui da cidade, levo aquí 32 anos na comarca, e algo xa me deu para ver, pero ainda me decía un amigo meu, que foi activista político sindical, coruñés, marchou para Madrid despois a traballar ali políticamente durante moitos anos e regresou despois de 30 anos agora. E dice que continua traballando en todos estes ámbitos e dice que, na súa opinión, o mundo laboral no que hoxe ten que traballar como activista e que coñece non ten nada a ver con aquel que eu coñecer de xogo, o cual non está preparado para actuar. É dicir, é irrecoñecible para un traballador, digamos, hoxe de 70 anos que vivise todos aqueles episodios, a situación da clase traballadora. Claro, desapareceron un monte de empresas, o mundo laboral é completamente distinto, é segmentado, con unha precarización enorme, con unhas condicións laborais infinitamente piores que na xeración anterior. Chegamos a unha situación irrecoñecible. E dentro desto, eu faría unha pregunta. Vos non vos fixastes que nos últimos anos ten desaparecido todo o vestixio físico dos barrios tradicionais da clase traballadora? Desapareceu a Falperra, desapareceu a Silva, desapareceu San Roque de Fora, Monte Alto ten unha dimensión distinta, os Mallos está totalmente transformado, con casas totalmente novas, as Atochas non existen xa. É dicir, todo aquilo que era o resto da arquitectura típica, popular, digamos, da cidade, eu, que levo aquí 32 anos, vengo para ver. Foi todo barrido pola piqueta. E aparte, digamos, intereses urbanísticos, especulativos e tal, eu teño para min, vos non sei que pensaredes, pero eu teño para min que esa destrucción é deliberada e que ten a ver, coincidiu con toda esta etapa, digamos, infausta do paquismo en todos estes anos, e para min ten a ver con unha intención deliberada de apagar da memoria digamos, a impronta da clase traballadora. Algo que iso facer o franquismo sempre, potenciando aquela idea da Coruña señoritil, onde todo o mundo se divertía e tal, todo isto é unha especie de gran casino, non? E aí o temos, digamos, con cada vez máis espacios, non únicamente exclusivo da Coruña, pero se ve moi claro, máis espacios para recreo, para xate, para xente de diñeiro, os seus xates, os xeiteirinhos que cada vez non sei como quedan ali, os acabarán largando todos, desapareceron os varadoiros, e desaparece todo o vestixio, mesmo físico, do que foron barcos populares. Para mí, isto é claramente deliberado, unha tentativa, sumada naturalmente a intereses económicos, de borrar, desbater completamente esa, e apagar esa memoria da clase traballadora, porque interesa, digamos, conformar unha identidade cultural da cidade distinta daquela que imprimiron no seu momento tan fortemente as clases traballadoras e o anarcosindicalismo coruñés. Destruir esa memoria é máis unha maneira de precarizarnos, de tornarnos inermes frente ao poder dos condutores de rebaños que seguimos padecendo. Pois xa hai, digamos, un goberno na cidade un tanto distinto do que houve, pero pode facer algunas cousas, mas, digamos, os poderes económicos que son os que no fondo mandan, que están na sombra, continúan sendo os que son. E para eles, cuanto antes se elimine coa piqueta e a pá todo ese, digamos, vestixio de unha cultura diferente do que foi unha cultura de resistencia, tanto mellor. É a miña hipótese. Pode ser, digamos, un exabrupto, pode ser tolemia, mas eu teño unha certa convicción de que isto é así. E deixo a cuestión aquí, que xa falei a conta. Obrigado pola voz.
unha preguntiña. A palestra foi excepcional, pero seguramente algunha dúbida tedes. Mira, eu quería que nos falaras un poquinho máis que o que é a fábrica de tabacos. A fábrica de tabacos surxe en 1805, me parece que dentro dun plan de industrias estatais. Sabes que o tabaco está monopolizado polo Estado, está estancado, de feito sigue uns produtos que continúan a ser vendidos en estanques, non? Entón, para de alguma maneira regularizar, digamos, a produción e o consumo, o que fixo o Estado foi de alguma maneira monopolizar a produción. Entón, montou varias fábricas, unha aquí, outra en Cádiz, outra en Sevilla e non sei se hai outra en Barcelona, que eran as encarregadas, digamos, da transformación e do fabrico do produto e da súa distribución en territorio español. Por que empregaban man de obra feminina? Por razóns obvias, igual que facían as cosas ben, porque pagaban menos, pagaban un salario moi inferior ás mulleres, e por iso se mandaban un contingente moi importante. Chegou a ser, claro, para unha cidade das dimensións cativeiras que desta, como todas as galegas, a altura, imagínate, de principios do século XIX, a Coruña, 25.000 habitantes, 30.000, casi nada, non? É dicir, non sei que tanto, non te deu, así. Unha fábrica tan enorme, bueno, que tiña un peso, digamos, en cuanto a concentración de traballadores, daba unha idea tamén de progreso, non? Sabes que a industrialización vai moi vinculada a esa idea tamén de progreso, de maquinismo e tal. Pasou por toda unha serie de fases despois do punto de vista productivo, de incorporación de diversas fontes de enerxía, porque as máquinas pasaron pola fase de vapor, despois pola enerxía eléctrica e con hidrocarburos, un pouco de todo, non? Eso está estudiado na monografía de Luis Alonso Álvarez. E logo que pasa? A man de obra era maioritariamente, non exclusivamente, mas maioritariamente feminina, e foi captada en certa medida polo republicanismo federal tamén durante os anos 60 para tentar de crear os primeiros gromos sindicais, pero que non foron moi alén. Era un sector laboral que por razóns diversas non se incorporou, digamos, o que foi a punta de lanza do movimento reivindicativo ata tempo despois, sobre todo da man de incluso foron organizadas en certa medida desde fora. Pois Severino Chacón, basicamente, que foi un sindicalista moi coñecido aquí, de orixe socialista, que era do ramo ferroviario, tiña un papel moi importante tamén despois na compañía de tranvías e en outros sitios, e foi quen directamente as organizou. Depois, a partir de, pero xa, digamos, entrado ao século XX, e onde a partir de aí sí xa surxe, digamos, un sindicato, propiamente das cigarreiras e tal. Durante o XIX van organizando, claro, algunhas pequenas caixas de resistencia, pero era unha especie de mutua interna para apoiarse, pero non hai un agromar sindical potente nese sentido. Supoño que tamén a propia dependencia do Estado, igual que pasaban os estaleiros, propiciaba unha fácil militarización, aparte de que naquela altura pois había xa unha tendencia dos gobernadores civiles a chamar o exército inmediatamente que había un conflito laboral naquelas fábricas que dependían do Estado e sobre todo, digamos, dos ministerios xa directamente, pois, era xa, digamos, proscrita calquera actividade, digamos, de tipo sindical. Entón, por iso que de alguna maneira pois, se retarda a súa organización. Ora, tivo un papel tamén moi importante, mesmo indirectamente axudou a veces a manter conflitos sindicais. De que maneira? Pois o salario que gañaban as mulleres, sobre todo as casadas, para as solteiras era un medio, a veces, de poder emanciparse como persoas, como mulleres, e non ter que depender do pai ou dun marido. E para, a pesar da magreza do salario, e para a muller casada implicaba un salario adicional, que sempre, lógicamente, nunca viña de máis, un largo opeiro, e que era fundamental en épocas, por exemplo, de conflitos de greve prolongados, como hubo varios, de meses. Hubo conflitos, vai ser fora da construcción e varios máis, en que os sindicalistas e máis traballadores participantes non gañaron un chío, ni un chavo durante meses, tiveron que coller os fillos e repartilos entre familias, digamos, amigas ou solidarias, para que non tivesen, que non tiñan en esas circunstancias. Hai medios, a veces, por conseguir algúns ingresos adicionais. Se a muller traballaba para fabricar cambias, inda mensual, inda ben, daba para algo.
entre eso, botaron as nasas aí, e pescar un pouco, e se cadra sacar uns xurelos e poder comer. É importante, entón ese salario a veces era un elemento que permitía, a veces axudaba a manter conflitos prolongados que en outras circunstancias non se podían tratar. Era unha fábrica, como digo, de estatal, en principio, e que, eso sí, foi a maior concentración de traballadores durante moito tempo. Oscilou bastante, dependendo das fluctuacións da comercialización do tabaco, pero tivo normalmente máis de 1000 traballadores e creo que chegou a ultrapasar os 2000 en un determinado. O sea que, claro, para os meses da Coruña era unha concentración de moito nabo, non? Pero, claro, non era o estaleiro de, digamos, de Ferrol, da Senado, que chamarán despois, que non se privatice a compañía naval, non sei como acordo da compañía, ou como os estaleiros de Vigo, claro, un sector privado, digamos, e con gran concentración de traballadores, eso xa favoreceu moito máis a conformación dun sindicalismo potente. Entonces, crees que unha lenda urbana isto de que cando, bueno, introducironse as máquinas, elas participaron dese movimento de queimar as máquinas ou destruir as máquinas? Sí, claro, hai momentos de certas cosas de actitudes de turismo, claro, esas hai sempre que contextualizadas, porque claro, é dicir, hai momentos en que efectivamente a mecanización supón a eliminación de postos de trabalho. Outra cosa distinta é cando a empresa é de todos, entonces pasan a ser as nosas máquinas que nos axudan, pero claro, se dependen de outro e resulta que te quitan o posto de traballo, digamos, foi un tipo de actitude bastante generalizado en todas partes do mundo, tamén no mundo rural, cando se mecaniza, porque claro, se quista posto de traballo condena a fame, é un gran problema. En que anos se pode datar máis ou menos ese tipo de... Pois teñen un arco amplísimo, pois mira, en algúns países, en Gran Bretaña, por exemplo, no mundo rural xa serán en 1820, 1830, porque ali eran moito máis avanzados na mecanización, incluso no mundo rural e na industrialización. Aquí hai conflictos deste tipo ao longo de todo o século XVI, ou XIX, normalmente, e a veces no XX, dependendo ocasionalmente, dependendo do impacto social e no desemprego que houbera, pois tamén se dan de maneira esporádica. No mundo do mar, por exemplo, ao longo de todo o XIX se dan. A romper, sobre todo, redes e aparellos de pesca ligados a pesca máis industrializada que introducen os cataláns nese momento, pois un montón de conflitos xa desde 1800, 1805 ata o final do século, prácticamente. Hai sempre unha secuencia bastante amplia dependendo da maior ou menor modernidade dos sectores e do momento en que esa mecanización incida na precarización das persoas. Unha cousa que falaxes nas folgas o meu abuelo foi encarcelado e non hai por que ir para a casa dos avós maternos e non que ir para a casa dos avós paternos por la cuestión de que non había... Bueno, imagínate por manter sin un patacón de salario durante 2 meses. Na folga do 20... Claro, 3. E o sea, pues era seco. E ainda por riba, bueno, pues que poñéndose como a seco. Ben, pois se non hai máis, agradecerlle a Carlos que viñera a pechar este ciclo de historia local, agradecervos a todas e a todos que viñerades aquí e simplemente comunicarvos que, aínda que se pecha o ciclo de historia local, a nosa actividade continúa e para a semana teremos ao profesor Vizcaíño falándonos do director do Conservatorio Nacional da Arte Galega, o señor Osorio, personaxe indispensable no teatro galego, no teatro das Irmandades da Fala. Grazas a todos.